empresa que ten implantada a cadea de custodia PFC ten unha serie de ventaxas. Por unha parte, consiguen colocar máis facilmente os seus produtos no mercado ou amplían o abano de posibles clientes e posiblemente consigan ademais un mellor precio para a súa madeira. Aseguran ademais deste xeito que van a cumplir coas exixencias do Reglamento Europeo de Madeira en canto á implantación e seguimento dun sistema de dilixencia debida. E ademais, o feito de formar parte dun grupo de cadea de custodia podelles axudar a encontrar sinerxias con outras empresas que están integradas dentro dese mesmo grupo.